Moi boas. Estou en Brión. Vou participar na carreira popular da Amaya. Un percorrido de 10 km dando 2 voltas que son bastante duras. Xa fixen esta carreira o ano pasado e creo que é o mesmo percorrido, así que hai un par de subidas aí que che tiran do peito. O obxectivo en principio é ser só disfrutar, porque veño de correr onte en Ribeira, pero resulta que imos competir por equipos, entonces habrá que apretar a ver o que me den as pernas, que non están ao 100%, pero intentarase facer unha boa carreira. Vamos seguir cantando, que quedan 20 minutos e xa pa saída. Mira, cámara. Audición número 40 de esta carrera popular Ramaya. Miguel Iglesias, ahí vemos no Club Deportivo Brión. Xa dimos a primeira volta. Estou máis cansado do que pensaba. 18:50 máis ou menos. Vai tocar apretar, pero quedei en solitario, a ver se dou pillar o grupo de adiante. Tenemos ahí. Me dices que dura, rapaces. Déchenos o puesto de campeón. Pois ata aquí a popular da Amaya, con vitoria para Hugo García en 31 minutos e 31 segundos
e Natalia Castro en 36 minutos e 18 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 22 e cuarto da categoría con un tempo de 37 minutos e 22 segundos, a un ritmo de 3,48 minutos o quilómetro. Obxectivos conseguidos, xa que acadamos un novo podio por equipos, sendo os segundos e a tan só 4 puntos dos primeiros clasificados. Cando cheguei a Brión parecía que tiña as pernas ben despois da carreira do día anterior, pero cando comecei a quentar xa notei as pernas bastante cansas e pesadas. As sensacións non foron moi boas por ese cansancio, pero había que tirar igual para puntuar ben por equipo. De feito, na segunda volta, cando intentaba dar caza ao grupo de 3 corredores que levaba por diante, 2 deles eran do Compostela, que era os que lle quería adiantar para esa clasificación, pois había outro corredor que ía de negro que resultou ser o terceiro sénior, polo que me quedei a 5 segundos do podio na categoría. O percorrido, igual que o ano pasado, 2 voltas moi duras onde estás todo o tempo subindo ou baixando, non hai prácticamente ninguna zona chan. A parte máis dura para min é a subida ao santuario de Santa Minia e a continuación a forte baixada de case 1 km que che carga moito as pernas. A distancia polo reloxo foi de 9,8 km. O prezo por participar foi de 5 euros e os puntos positivos, pois boa zona para aparcar preto, voluntarios nos cruces, avitollamento intermedio con auga, servicio de duchas, agasallo desta camiseta, os puntos a mellorar, pois houve un atraso de 10 minutos para comezar a proba e o avitollamento final que tan só tiña auga. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.